Consumo quere modificar a lei do xogo para que influencers e famosos non poidan promocionar apostas en liña a través das súas redes. Preocupa que os máis novos entren nesa dinámica do xogo cada vez a idades máis temperás. Constantemente se anuncian en redes sociales, se venden como juegos, entonces sí que se ve que hay una tendencia en acercarse más a los jóvenes. Que personalidades mediáticas do mundo da televisión e as redes sociais promocionen as apostas e os xogos en liña pode ser a porta de entrada a ludopatías a idades moi temperás. Sí. Esa xente ten moita influencia, sobre todo en rapaces pequenos que teñan redes sociais. Que é a que máis está apostando agora? Xa non ven na tele, ven os influencers, creen o que eles digan, entón eso sí que debía estar regulado. Nesas anda o Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030. Quere modificar a lei para regular a presenza de famosos e influencers na publicidade de apostas en liña. Noutros países xa se endureceron as medidas contra este tipo de promocións consideradas irresponsables. Con a miña idade xa non caigo en trampas ou en publicidade, pero un cativo podería. Como a persona é famosa, pois xa é máis fácil que che creas o que te din, que isto é verdade, vas gañar, pero nas apostas ti nunca vas gañar.